Hola, hola, que tal? Benvidos a un novo programa de Maniotas. Antes de empezar, queremos agradecerlle a OpenHost, porque sen eles nada de todo isto sería posible. Queremos dicirvos que se vos gusta o que facemos, temos Patreon, que vos lo deixamos por aquí abaixo, por se queredes axudarnos cuns cartiños. Vou seguir a chuleta, porque senón sempre me botan a bronca. A verdade é que para algo a teño, pero bueno. Antes de nada, os meus compañeiros, como sempre, Conchi, que tal, como estás? Hola, Cris, moi ben, con enerxía, con ganiña xa de outro programa, xa a música, xa me pon aí mogollón. A verdade é que a música é moi chula, Me chifla. É do que máis me gusta, sí, a verdade é que moi ben, está moi ben elexida. E que tal? Temos tamén a Adri, que tal, Adri? Pois moi ben, a música é moi chula, pero non é tan chula cando tes que meter xusto a intro, cando a música rompe, bueno, eso é... Pero moi ben, moi ben. Falo moi ben. E sabes tamén do que me din conta hoxe? Salimos todos aí na foto Sí? do equipo Maniatas con os dentes impresionantes todos, Guapísimos. Sabedes que é mi tema. Aparece primeiro Martín, de feito así imos aparecendo pouco a pouco, sí. Ai, que gusto. Está moi chulo. Cualquier día aparecemos sin eles, Todo hai que dicir que vos fixen unhas fotos caralludas. Fotar, Que ben, salides graciosos, guapísimos, en xeral todo o mundo. Maravilla. Como se nota cando estás a gusto. Hombre, Efectivamente. estamos moi a gusto con este jefe, gustanos moitísimo. Lo ha dicho libremente, no no coaccionamos ni nada. Pois bueno, imos empezar entonces o noso programa e vamos dar paso ao primeiro reel para que poidades ver cal é a primeira historia que vos traemos hoxe. Estamos aquí na clase número 0 para aprender esgrima antiga. Como me ves de preparada? Pensas que é posible? Todo é posible, si é moi fácil. Un tipo delante que pinchar. Vamos a sacar entonces ahora algúns conceptiños básicos. Espada. Peligroso todo. Cales son as proteccións que vos tendes que poñer? Levamos a careta, isto chamase nuquera, guantes pesados, este é a chaqueta, pantalóns, que son acolchados tamén. Algúnha lesión, algo ou... Nada, igual algún moratón, pero non máis. Que liberación. Sensacións, nótame chorreando. 2 minutos, que nin eso. Que puderon ser 10 segundos, se quixera el. É que realmente eso, o sea, xa o verás agora, xa non lo vai contar Pablo, que o temos con nós. Que tal, Pablo? Hola, moi ben. Hola. Aquí andamos. Era o que che iba a dicir, realmente eso pesa moitísimo, dá moitísimo calor, bueno. Ai, unha pero parece locura super ese traxe. divertido. Jolín, Hola. Mira, Toma para ti. Ui, isto pesa muchísimo. Isto pesa mogollón. Queredes probar por aí? Canto pesa isto, Pablo? Kilo e medio. Bueno, menos mal que lle protexiste a punta, senón ainda lle clavo aí ao Conchi, Adrián. mira, unha cousa, ten cuidado, porque temos a costumbre de que cada vez que entra algún invitado chimpa co foco, non lle vamos dar un sablazo tampouco, porque ao final, A senón ver, o que eu Patreon teño- non nos chega para todo. Teño habilidade, colleina por aí, collerlle a puntiña, Iván. Como? Oh, no. Oh, No, no. por aquí, por Iván aquí. négase. Vámonos a pedir. Era para que probaran a pesala. Pesa, Que pesa. barbaridade. Canto pesa, dixeche? Eso, kilo e medio, un poquinho máis. Buah. Non é demasiado. Xa tens que comer un bo filete, John Chuletón, para Claro. poder con ela, non? No. Ah. Pesa que un cartón de leite, 2 en cada mano, é o que pesa. Xa, Pablo, pero cando lanzas así é todo... Bueno, a ferramenta é peculiar, sí. porque realmente, claro, neses enfrontamentos, canto tempo máis ou menos estades pelexando? Pouco, un enfrentamento así. Mira, en torneo están programados 2 minutos de asalto. Aos 2 minutos paras. A ver quen gañou ou non. Pero 2 minutos chegan, como moito 3. Pa que? Pa que seguir? Claro, e isto debes en parte pois tamén ao peso, a que xa estás cansado, que... Tensión, adrenalina, que tes un tío delante que te quere pinchar. Entonces, bueno, reaccionas un pouco sempre forte. Sí, é moita tensión.
E despois o traxe, que decías tú que pesaba mogollón. Ese tipo de Tamén, chaqueta, sí. Sí, e vas protegido Sí. de absolutamente todo, porque por onde te poden facer daño, coméntalle, que a mí xa me contabas outro día. En principio, Calquer parte. claro, facemos un pequeno acordo. Así, levo proteccións en todo o corpo, menos nas pernas, pois nas pernas non me des. Pero eso falamos antes de empezar. Se levo proteccións tamén con espinilleras, rodilleras e tal, pois podes dar en todas partes. Manos, os brazos, pernas, todo, cabeza, todo vale. Mima. E coa propia arma todo vale tamén. Sí, tamén tenemos un convencionalismo que non usar os gavilanes, os ferros esos dos lados, porque son un pouco peligrosos. Moi de cerca son un pouco peligrosos. Pero o pomo, para dar na cabeza, tranquilamente. Aquí chimparse uns aos outros, bumba. Sí, sí, sí. Jova. Dice que son peligrosos os gavilanes non como o resto da espada, que é totalmente inofensiva. Totalmente. Bueno, para cortar xamón non vale, non é tampouco, Bueno. non ten unhas No, cuchillas, non está, por iso. non está afilada. Ensinadei Claro. os gavilanes. Enseña os Mira. gavilanes. Aí, ves. Eses. Ai. E hai moitas máis armas, porque de feito, Sí. cando nos fomos gravar, viñas cunha tremenda mochila. Sí, sí, sí. Esta é a espada de mano e media de alrededor do ano 1400, máis ou menos. Pero tenemos unha panoplia hasta o século XX, sables, espadas roupeiras, coitelos, dagas, espadas dunha man, hai de todo. Armas secundarias, tamén espada e daga, tamén espada e escudo, o broquel, hai de todo. Porque que é o que engloba a esgrima antiga? O que facemos é máis ou menos recrear o que son tratados antigos. Hai un mestre do ano 1400 que escribe un libro que di así se loita cunha espada. Describe todas as guardias, todas as acciones, todas as tretas, todo o que podes facer. E con eso, claro, o que che dá o entendemento. Interpretas para ver como se pode realizar. Pero bueno, ten unha base, ten alguén que te está ensinando dende un tratado de hai 500, 600 anos. É o que facemos. Os últimos, eso, dos principios do século XX, sable militar, estaba moi ben descrito, pois é moi fácil coller un sable militar da época e a funcionar. Jova. E o máis antigo creo que é o manuscrito da Torre de Londres, o 1.33. Ahora lle cambiaron o nome, pero 1.33, que é un monxe ensinándolle a un novicio a loitar con unha espada e un pequeno broquel, un escudo pequeno. E nas últimas páxinas está todo, aparte de descrito en poesía alemán en latín, nas últimas páxinas todo con dibuxiños do monxe e o novicio como pelexan e como tal, e nas últimas páxinas en vez de un novicio é unha muller. Hai un monxe ensinándolle a unha muller. A muller, pues eso. Entonces é un manual de autodefensa. Sí, sí, sí. E collen un pouco de todo, homes, mulleres, o de todo. Hai que ter cuidado ahora con Cris, que Cris tamén Claro. aprendeu aí Bueno. unhas pautiñas, non? Non. Teño moito que aprender. Bueno, Dame a min impresión. Vemo con esta cariña de, bueno, tócame aí a espadiña, pim, pam. Que outra pregunta? En que mochila metedes as ferramentas? Ahora xa hai mochilas para isto. Que isto non se encolle. Hai 10 anos hai xente que viña con mochilas para baixo eléctrico, hai que viña cun carrito de golf. Hai de todo. Que bo. Ahora xa hai mercado, ahora xa abrimos mercado, entonces hai de todo. Todo tipo de ropa, guantes, protecciones, pero antes nada. Que eso a min suscitábame unha dúbida, porque claro, o sea, é unha espada, Sí. por moito que podela levar na mochila dun baixo eléctrico e tal. Si vos paran Tamén. e sacas esa espada dunha mochila pa un baixo ou transportalas, porque ten que ser, bueno, hai que leválo con cuidadiño tal. Pero oficialmente non é unha espada. Non, Isto é unha ferramenta A ves, un ferramenta. de traballo. de traballo. Ou como atrezo de teatro. Amigo. Non ten filo, non ten punta, xa non é peligroso. O sea, podelo Luego- transportar sen problema. No, bueno, Bueno. tens que negociar co Guardia Civil, mire señor. Hai un vacío aí. Sí que temos o que che piden para levar espadas e tal, por exemplo, no tren e cousas así, é que teñas un seguro que diga que estás practicando un deporte ou unha actividade cultural, o que sexa, pero tes un seguro de accidentes de que se lle metes unha punta a alguén que hai un seguro detrás. E temos un seguro e xa está.
E chega onde a vos moita xente, como vos coñecen? Chámalles a atención? Ven vos pola calle, pois eso, levando unha espada? Como chegan onde a vos ao pabellón onde adestrades? Home, máis ou menos intentamos tener un pouco de visibilidade e de vez en cando facemos algún evento de eso, asalto na rúa, por exemplo, na feria, na festa de historia en Ribadavia, temos aí un pequeno evento con xente de Vigo que tamén compañeros nosos de Vigo que nos juntamos ali, ensinamos o que facemos. En Boborás tamén facemos cando é a festa da batalla contra os franceses en Boborás, en Pazo de Boborás. E tamén nos invitan e damos unha clase ali para toda a xente. Así que intentamos facer eso, pequenos eventos fora do pabellón. E bueno, pouco a pouco. Mola porque está unido á festa, Festa de historia, en Boborás, Claro. tú estás me falando de festa constantemente, Claro, deporte e claro. festa. Ui, como me gusta. Eso é divertido desto, ao final. Claro. Pero para entrenalo tamén. No, bueno, é empezar. Unha vez que empezas é moi fácil, o sea, esta curva de aprendizaxe. O primeiro do día é que non te des a ti mismo. Claro. O último día, ao cabo dun ano, xa tes suficiente experiencia como para incluso ir a torneos. Temos unha liga galega que organizan a xente de Vigo, de Coruña, de Pontevedra, que son 4 torneos o ano. Por exemplo, agora en maio temos o de Coruña. A ver se podemos ir a algún. Pero eso, hai unhas reglas, un torneo por eliminatorias, si que hai competición. E cantos sodes máis ou menos aquí na Asociación de Esgrima Antiga, na de Ourense? Aquí estamos entre 30 e 40, máis ou menos. Que hai altas e baixas así cada pouco. Sí, un pouco máis de 30. E o perfil, tanto homes como a mulleres e as edades máis ou menos, as idades? Edades estamos por enriba de 12 anos que poden suxetar unha espada, basicamente. Se podes con el coa espada, xa está. Sen tope para arriba. E, por exemplo, nas competicións que me dicías, como tendes tantos tipos de armas, porque tendes esta, tendes a que se parece máis a que levan os mosqueteros. Como son esas competicións? O sea, sempre dúas persoas co mesmo tipo de arma? Sí, basicamente, actualmente, por exemplo, depende un pouco de cada club o que quera estudiar. Pero as competiciones en torneo, xeralmente, son de espada larga, que é esta, espada roupeira, que é a dos mosqueteros, e a veces meten espada de broquel. E unha espada como esta, un pouco máis pequena, dunha man, e o broquel, o escudo pequeno que levas. E son as 3 armas. Tens que pelear contra alguén que teña as mesmas armas. Ese alguén non hai limitación. Pode ser un home, unha muller, un neno, o sea, un neno de 16 anos para arriba para competir, pero non hai por peso, ni por categoría, ni por cinturón, ni de experiencia. É un torneo aberto. Ti entras, hai uns cabezas de series, que son os que teñen máis puntuación en torneos previos, pero os demais estamos aí todos. O sea, pode gañar calquera. E non hai diferenciación, ni por sexo, ni por edad, ni por peso, ni por nada. O que mide aquí é a espada. Mira tú. E isto é como cando fan así, pin, que che tocan lle dar un punto, ou eso non é así, non vai así. Non. Aí eu vi moita película. Sí que é así, pero hai que ten que notarse. A espada ten que flexar, ten que doblar, ten que oírse o golpe, tens que darlle ben. Eso de rozar, ting, non vale. Eso non conta. Porque, de feito, tú comentábasme que con toda esa roupa, con todo ese que levas, realmente se non che dan bastante, moitas veces nin te enteras. A veces non te enteras. Dios mío, pero que está feito eso de coraza, Que non, de coiro. notase que vas aí Sí. ben pertrechado. Ai, que ganas, a próxima vou contigo. Mira, os guantes que levamos en esta espada cubren completamente a man, de todo. Deixan así como as langostas. Que debe ser. Pinza. Literal, Claro, os gamilanes son de ferro, o guante é plástico. Plástico duro, pero plástico. A veces peganche de tal forma na man, tú non te enteras. Non hai forma de saber únicamente polo ruido se foi no ferro ou se foi na man. ¡Pum! Iso que foi. Claro, non sabes se te deu na man, que sería un punto, ou se foi no ferro, que non é nada. Bueno, a mí se me dan quedo baneando en seguidas me No, nota. claro, non te enteras. O primeiro que lle facemos os que veñen de primeiras, polles a máscara na cabeza e ¡pum! E dalle na cabeza para que perdan o medo. A mí non mo fixeron, No. Por suerte. Ben. Trataronme moi ben, querían que volvéramos. Pusémosche con máis pequeno de todos.
Efectivamente, buxésteme con el e deixástesme un rato para, bueno, para que eu fixera algo hasta que tú lle dixeches, bueno, xa está, xa podes Mátala. xa podes acabar con el. Así, isto... Dios, a próxima quero ir a enredar, Veña, pois deixámolo pendiente, entonces. Síntome caballera, ou como se dice? Caballero, Sí. bueno, sí. Caballera, dama, Espadachina. brava, bravura, conchi brava. Adri, tú non o tocaches, sí. Toquei a espada. O que pasa é que non puiden ir a facer esa reportaxe de unha pena, porque en canto vin os vídeos dixen, Dios, como molaba eso. Era pa ti, era mola, pa ti. Porque eu me meto a todo. Todo que ten perigo, un mínimo, eu métome. É pa Pero Adri. hai que diversificar un pouco, non vai a ser que acabe a temporada antes de tempo. Tiven un mércores ali o Espazo Xove, que estamos ali a partir das 7:30. E ben, cando queiras. Cristo, Aforrarse. agarráchela con dúas mans. Sí, de feito explicaronme, bueno, eu son zurda, pero tens que collela, bueno, el díceche, ahora, claro, non xo vou saber xa facer, pero Sabes. E Pero está, sabes, aproveita que está Pablo aí que che diga. pero el danos os, sí, Claro. explícache, moi ben. De feito, por aquí tamén fixemos como un xogo, bueno, unha especie de coas dúas espadas, unha sube por aquí, a outra baixa, non? Sí, ataques as mans, claro. Bueno. No, eso, o que el vos di, podedes vos pasar por ali e seguro que lle sacades aínda máis partido que a min. Calquera día. Veña. Apuntámolo. Non será por esa, sempre apuntamos e despois dinos Iván. Non vaiades a todo, que todo non se pode ir. Pero que todo gusta, Iván. A ti non te apetece, non viñaches palpar a espada? Non. A mí daba ganas de leválo ao parque. Pero a espada, non sei, non me vexo eu así guerreando Eu creo, en serio, que te tes que vestir, coller a espada e que... e sentir Ou non? Medrar. Dá a Eso- sensación esos- de que sí. Esos 2 minutos de pelexa que levas unha babazada, quitas a ropa e dices, "Buah, xa fixen o día, xa vou para casa, xa quedei contento." Ten que molar, non sei por que, dame moi bo así Nos de decimos o adrenalina. de que cando vamos aos torneos que imos como leones e volvemos como a tigres. Así todo hecho de Marcadiños. moratones e tal. Pero gusta, non, Pablo, ao Sí, fin sí, e ao cabo. É o que digo, eu a diversión tena. Sí, Muitísimo. é un deporte, o sea, actividade cultural, deporte, como lle queiras chamar, arte marcial, que é moi Ujú. seguro. O sea, eu en 12 anos rompín un dedo unha vez, porque leva un guante bastante fulero. Pero é o único, o sea, me lesionaba máis xogando o fútbol, que hai isto. Pois, Pablo, moitísimas gracias por estar hoxe con nós. A vos. Nada, simplemente eso, calquera que queira probar, xa sabe onde estades, pode encontrarvos o mércores no Espazo Xove e outros días, Outros días na Cuña, no Centro Cívico. pois moitísimas gracias por vir hoxe aquí. A vos. Bueno, vou seguir coa chuleta, vale, perdón. Agora mesmo, Que viña por Recordemos que todo isto vai seguido. menos mal, sinto moito. É que é o de todos os días, sinto moito. Vale. Básicamente, agora o que vos vamos a enseñar é unha reportaxe para a cal me liaron, eu fui un pouco engañada. E non sei se vos acordades que nun dos programas anteriores trouxemos os compañeiros de Unity Blading, da escola eso de roller, e tiñan un torneo de freestyle. Entonces nos dixemos, bueno, vamos ir hasta ali, o equipo de maniotas, e vamos probar a ver que tal nos sale. Entonces nada, ahora idesnos ver. Un pequenísimo apunte que aquí o señor Iván puxo de nombre Report Patinaxe Mal. Eu chamaría promesa cumplida. E dá gracias. Efectivamente. Aí me E dá gustas, aí me gustas. Aventura. Entonces eso, imos ver a reportaxe. É que ahora xa estou cagada para levantarme daqui. Pois sei que imos patinar. Imos intentalo. Eu creo recordar que o paso un era poñelos así no chao. E entonces como que poñías unha perna de rodillas e coa outra levantabas. Pode ser, ou tolei. Penso que era algo así. De verdade que non estou preparado. O sea, o que dixen no programa era certo. Non sei máis que ir en liña recta, da gracia se me quedo de pé. Estaba explicando a miña filla como teño que poñer as proteccións. Aí está. Con moito xeito, claro. No, sempre o corpo para diante, as rodillas. Sí. Epa. Bueno. Aguántome, que xa é bastante. Bueno.
mira, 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 mira. ¡Ah! Dios mío, que tenemos que estar guapísimos, Xa me doen os pés, pero acabo de facer unha liña recta. Nin tan mal, estou moi contento. Eso aí, mira para allá. Sí, porque non vou mirando por meus pés. É moi guai, pero acojóname. ¡Qué bien, tía! Muy bien. Eu teño unha pregunta. Como temos que facer agora para quitalos? Pero ahora quítanos, ¿no? Esta xente maja non se fai normalmente eso, ¿no? Temos que agachar o cu. Temos que sentarnos no chao, non? Sí. Tú enséñame. Bueno, moi ben. Moi ben, moi ben. Mira que xeito. Mira, mira. ¡Ole! Muy bien. Que eu mentalmente síntome que vou 100 por hora, A ver, Mira, vámonos quitar. Imos tomar unhas cervezas ahora. maravilla. Iván, tú tamén ves. Onde? A tomar unhas cerveciñas. Veña, vamos. Mira, seguimos sendo os teus reporteiros favoritos. Sodes, sodes. E eso que me obligades a facer estas cousas, Conchi, que tal? Que desastre, non? Ai, que non, que facíamos unhas piruetas preciosas, non me digas. Eu que sei Maravilla. é que fun engañadísimo. Bueno, a verdade é que tú non levabas nin patíns. Tiveronchos que deixar. É que eu non esperaba que eso fora a pasar. Pero fixemos twerking, eu din parado aí con unha postura de... No, tiñano moi controlado, Frenei. No, bueno, ainda me doi algo a espalda, ti non? Tú non tes... Eu as pernas, xa vos dicía, que notábame tesa como un pau, sabes? Ai, me encantaríame despois, claro, eu non sei os outros que patinaban que te cagas, e nós ali nunha esquiniña, bueno, casi chimpoi con un... Dios mío, que eu sempre fago No, das casi miñas, chimpar contigo. É verdad. Pero eu sempre me sinto culpable. E o tío... Bueno, había bo rollo, Bueno, ao final, entonces, que pasou? Quedamos prácticamente no mismo sitio. Este domingo estuvemos aí. Porque eu funme pa outra beira. Non cambiei así de sitio solo, fixen así, dixen, ostras. Cruzaches pum, a carretera trac, solo. Trac, non che digo máis. Vemos a reportaxe? Sí, aunque desta vez non me pidas que o fixera, porque requería moitísima técnica. A ver, algo en bici, monto, Sí. xa o dixe, Sí. pero con esa técnica, pois non me atrevín, non me atrevín. Últimamente estás escaqueando moito, Conchi. No, pero se vamos en equipo, como cos patines, que che parece, Cris? Tamén te levamos así como que non quera cosa? Engañada. Claro. Vale. Despois tomamos unha cerveciña, ou non? Vale, Claro. pareceme ben, entonces. Podes falar de alcohol e maniotas? No. Sí, eu penso que sí. Viva! Bueno, imos ver entonces a reportaxe que fixo Conchi e logo comentámola. Fai unhas semaniñas estábamos onde vedes aquelas cabeciñas. E agora, seguindo á direita, cruzando a Nacional, sobre rodas, neste un pouquiño máis grandes, que toca a bicicleta. Que non a trouxen, vale? Porque compre moita, moita técnica. Eu vou mirar e latricar. Tens que ter moita forza para bombearlle aquí no Puntrac. Ou que? Sí, bueno, cansa moito, a verdade. Canto estades aquí? Unha horiña? Dadelle todo o rato? Contame un poquinho que consiste a horiña que pasades aquí os mércores no Puntrac. Estar a veces estamos máis dunha hora, pero non damos volta seguido porque senón ao cansar moito non daríamos. E como caíches nesta modalidade? Aquí descenso ou... Que máis practicas? Supoño que mogollón de cousas co tema da bici, non? Sí, un pouco de todo coa bici. E que é o que máis che gusta? Non podería elixir. Bueno, tú ainda estás recuperando, que tu veches unha caída. Estás ben? Que iso é importante. Sí. Curaronte ben? Sí, estoy bien. Destas pasan moitas? Últimamente sí. Eso porque lle estás dando moi bravo. Ya. Claro, require tamén que a veces as caídas vai un pouco no que tú te aventuras ou porque te lanzas tanto, porque queres, non? Se me quiere más rápido, sí. Sí? Sí. Ese é o truco, caerse. Apréndese aí a las bravas. Claro. Bueno, está inteira. Protexerse, Sí. E tú que? Cantas veces caíches hoxe?
Eu ningunha. Así me gusta. Eu tampouco porque non trouxen a bici, entón é Eu, imposible. a ver, normalmente non me caigo mucho porque non vou moi rápido, pero eu sei que para ir rápido primeiro teño que pegarme uns bons golpes. Moi ben acompañada de Antonio. Hola, Antonio. Hola, boa tarde. E de Rosa. Encantada. Mira, encantada estou eu, que é unha pasada as cousiñas que descubren Ourense, tachán e aparezco a tu lado. Sí, é verdad. A ver, eu vou dicir ese bike. Sei que tendes moitísima actividade, moitas cousas, pero hoxe na que nos centramos aquí no Punt Track, que nos podedes ou queredes contar en Maniotas? Vale, bueno, primeiro que Punt Track é vendo inglés que significa bombeo. Entonces, Punt Track é unha pista de bombeo. Non che Entón, digo a técnica que hai que facer é, pois nada, bombear. Para iso está pensado que ten unhas partes de unhas mesetas e unhos dubis subidas e baixadas para que a inercia da bicicleta consigas dar unha volta inteira sin usar os pedales. Non pedaleas, entón. Non pedaleas. O que hai que facer é Bombeamos. bombear, para arriba e para baixo. Mira que ben o dixen eu, Rosa. Sí, perfecto. Xa dixeches antes, estabas te escoitando e dixeches bombeo. Pois é bombeo. É a palabra que me salía en galego, pero teñen unha costume de poñer todo un inglés, pitch English, style fly, estilo libre, e digo, jolín, se temos unhas palabras A preciosas. mundialización, hija. E eso co galego é tan bonito. É fermosísimo. É fermoso. Fermoso como esta actividade que tendes aquí, que cando cheguei, tú falabasme dunha cousa moi importante, protección. A protección é moi importante. O casco integral, que é obligatorio. De largo sempre, aunque eu vaya un pouco así de corto, porque fai muchísimo calor. Pero sobre todo roderas, coderas e rodilleras. Sí, Claro. Eso sí que é unha palabra moi que non todo o mundo conoce. Seonllos cóvados. Seonllos e cóvados. Mira, Que dicimos en español casi sempre, pero é máis bonito. Temos que levar tamén luvas longas, vale? Para proteger tamén os dedos. Jaime, mira unha cousiña, estamos falando de xogueta, para ti os principios son moi importantes, esos que falabas, da emoción, de ter en conta que a xogueta guste, pero a nivel técnico require moita preparación por a vosa parte para poder darlle unhas pautas aquí aos nenos e nenas? Sí. Sí. O sea, requiere tanto de formación teórica e práctica a nivel formal como tamén de experiencia. O sea, experiencia non solamente haber competido moito, senón andar na bici, que te gustara moito, levarte moitas caídas, porque ao final, se eres monitor e nunca che caíches, nunca te pasou o que lle pasa aos rapaces, nem os medos que les teñen, é imposible que fagas que les melloren nun aspecto. E logo, sobre todo, é que che guste ensinar. Non é solamente andar en bici, hai moitos monitores que chega un momento que non han andado en bici para competir, métense a monitor. Eu, por exemplo, non. Eu non tiña nivel competitivo como así, quemeime un pouco porque facía bicicleta de carreteira, pero encantaba e me apasionaba ensinar a bici. Feito, eu estudio magisterio de primaria, e este é un complemento fundamental. Maravilloso. E a verdade é que dedícome solamente a ser monitor e estou feliz. Mira, tú vas ser dos meus, vas quitar matemáticas, menos e máis bicicleta, máis socio, máis deporte, máis teatro. Máis natureza é fundamental. Eso é tamén un punto positivo do ciclismo. Aquel pai ou nai que quera sacar o seu fillo dos pabillóns ou do fútbol ou dun espacio cerrado, ciclismo. Claro. Pasear pola naturaleza, coñecer sitios, viaxar por toda Galicia, estar cos compañeiros, estades animados a vir a máis riders. Digo, o teu casco, por que non é integral? Que ter medo como a min a ciertas partes, que non vai a decir. Porque é máis cómodo, moito máis. E non dá tanto calor. Pero cal require ese, verdad? No, depende, pa aquí, pa este circuito no, pero pa competicións de descenso sí. Sí que compro integral. Sí, para competicións aparte tamén tienes que ir de manga larga. Bueno, hoxe vexo que non levades as proteccións que a veces tamén levades aquí no torso, todo por aí, non sei como se chama. Sí, a ver. Decídeme para equiparse ben, aquí non, non? No, aquí non se suele levar desto. Como, non facedes nada máis que casco, guantes, bici e a volar? Codeiras e rodilleras. Bueno, chega ben, porque cando facedes descenso, que equipación levades? Pechera, solemos levar. Eso non me salía o nombre, caramba.
rodilleras, coderas e manga larga. É valor. Vamos a A ver, a bicicleta. a bici. Tú, como é unha bici é especial para o Puntrack? Sí. Sí? E que require unha bicicleta para este espazo? Bueno, ter cuidado coa bicicleta, que sea o de DIRT ou de BMX. Eu non a teño, vedes, por eso non podía traer a bicicleta. Eu teño unha de 29, de andar polo monte, non me vale. Non valen as bicicletas. Bueno, pódese meter, pero tens que ir con máis tanteo, verdad? Sí. É que ten de especial? Por que gusta esta modalidade? A min gústame porque é moi chulo e vais mo rápido. E o corazón, e canto pode chegar aí as pulsacións, a tope? Moito. E como facedes para que iso aguante estar... Porque chegades a estar moitísimos minutos, e horas. Bebendo auga e sen agotarse. E non entrenades por fora para despois dar lo máximo aquí? Sí. Sí. Que ejercicio requires? Eu que sei, tú que faz para despois ter máis forza na bicicleta? Bombear moi forte. Ves? Bombear. Que é o que teño que facer. Eu de momento sin bicicleta tamén non podo facer. Sí. Pois nada, dádelle. Ai, bueno, aquí me encantó el. Ai, como lle chamabades? Espartano. Como te chamas? Noel. Noel. Bueno, eres un crack, Como che gusta? Disfrútalo. Sí. Aparte, puideches levar a nosa cámara aí colgada. Requiriu moita responsabilidade. Sí. Ten que quitar aí unhas boas imaxes, Martín. Contame, a ver, por que che gusta a ti tanto estar aquí? Non ten explicación, xa se nota na cara. Isto non hai que buscar palabras, isto hai que ver e xa se sabe. Por aquí, que me teñen dito unha gran campeona, verdad? Sí. Como te chamas? Paula. Paula, estou encantada de estar aquí, Gustaríame máis estar na bicicleta e facer o programa mellor así, cun poquito máis de flow, pero pareceme admirable o que facedes. Eu sería incapaz. Bueno, é moi fácil. Bueno, unha vez que pillas. Claro, unha vez que pillo, pero cando te iniciaches tú, por exemplo, que? Bueno, a primeira vez son máis complicadas, pero... Que te chamou a meterte nesta modalidade? Pois un día estábamos aquí con Orense e como tiñan as bicis viñemos aquí, bueno, a Monterrey, que tamén hai unha pista e empezamos a andar desde aí. E que sensacións ten distintas ao mellor aí por unha pista de monte ou facer un circuitillo así máis no llaniño a distinto do bombeo que podes ter aquí? Que sensación pode ter no corpo? Bueno, adrenalina da velocidade ou... A velocidade, iba a dicir, ten que ser bestial, non? Sí. Dilla todo, pum. E o control, porque a veces hai moitas complicacións por subidas, baixadas de rampas, tendes os vosos trucos? Sí, bueno, hai veces que tamén, por exemplo, no DH que é por o monte, tamén tens que bombear ou... Tamén faz deso? Sí. Dios mío, que gusto. Habemos de ir un día ao monte. A que o monte hai que ter cuidado que hai moita garrapata últimamente e se pegan, verdad? Sí. Pero pasou un genial. Sí, sí. Pois nada, deixamos que... Porque será xa que vas vir ao estudio do Uqueti a visitarnos. Cris, vas a poder de gozala, disfrutala e tela ali en directo. O sea, que tú que lle queiras preguntar, vale? Eu vou disfrutar deles aquí vendo como suben e bajan, suben e bajan. Sí, a ver se non caemos. Temos, porque fai parte do deporte. O deporte sin familia, sin involucrar dos maiores, dos abuelos, dos nenos, por exemplo, hoxe non, pero hai momentos que estamos nunha carpa cando vamos a competición. Por exemplo, un detalle, vouche contar unha anécdota. Había un papá que non trouxo comida e iba a ir comprar. Dixémoslle, de ninguna maneira. Aquí hai para todos. Onde comen 3, comen 4. Todo se comparte. E ele flipaba. Dixo, a mí nunca me pasou disso. Bueno, unha é Galicia, somos orensanos. Eso. En general, o que haxa, se hai para 3, hai para 4. É así. E despois é todo compartir. É todo sentimentos. Me ves, non me vou quedar co lado bo das cousas e gustarme. Eu non vou de flower de la vida, es que me encanta el lado bueno. A nos gusta-nos a competición, non vamos decir que non nos gusta a competición porque estamos nun club e nun mundo destes, e gusta-nos que os nosos nenos ganen, vale, pero o máis importante non é eso, o máis importante son os valores humanos que lles inculcamos, que axuden ao amigo, ao irmão, ao outro club, ao outro neno, que non pasa deportividade, nada. Claro que Deportividade sí. a tope, e esos son as bases e os valores que queremos inculcar. Está moi ben. É así. Mira unha cousa, Antonio, podíasme explicar un pouquiño, entón, cos mozos e mozas que falamos hoxe,
Onde están competindo? Onde vos estades presentando? Porque moitos indias se están iniciando. Sí, exactamente. Bueno, esta modalidade naceu o ano pasado, que fixose por primeira vez a Copa Galicia de Puntrack, estuvemos 4 probas e un campeonato galego. Este ano xa hemos ampliado, pois nós tamén organizamos 2, hai 6 probas, un campeonato galego e unha Copa España Mondariz tamén. Tamén o bo que ten é que é unha modalidade de ciclismo que poden competir todas as categorías, dende os pequeniños, de promesas, hasta os Master 60, de todas as idades. Eso mola. Claro, na mesma competición. É moi sinxelo porque tens que dar 2 mangas e é o mellor da cada manga por tempo, por categoría e por tempo. Logo tamén, por xénero, tamén por velocidade, non? É unha disciplina que é moi anaeróbica, é moi corta, é como uns 100 metros lisos. Sí, pero dalo todo, Dalo todo, porque o corredor va moi en tensión. Son os 100 metros lisos do ciclismo, vale? Como co BMX Race tamén. Bueno, pero está moi ben, é moi divertido, moi áxil. E despois hai unha cousa moi bonita que acabas de decir, hasta os 60 anos, eu que vou... Hasta 60, non? Que me dá tempo, dame tempo. Eu son unha abuela, casi unha abuela. Non pasa nada. Competimos os dous. Bueno. Estou encantada. Pero vos... Para dar exemplo aos rapaces, para que vexan que non hai idade, nós podemos competir, eles tamén, que quedamos últimos, estupendo, maravilloso. Pois eu vou ser espectadora desta vez, vou vos ver, vou deixar xa de querer probar todos os deportes, porque ao final en Maniotas entre me gana de facer de todo. Por suposto. Todo non do abarcao. Podes facer de todo, muller. Bueno, levamos a esta chica Noela a competir. O último, claro, sí, o último Maniotas, sí, Noel quéreme levar. Pero mira, o último programa de Maniotas fago eso. Adrián, estás comigo? Tens que probar. Claro, probamos todos os que fixemos. É un reto. Moi ben. Jolín. Reto. Sí. 1, 2, 3, Maniotas, vale. Venga. 1, 2, 3, Maniotas! Xa temos reto entón, Conchi. Boa, non dou feito, Cris, pero eu quero que veñades vos. Igual que fixemos con patinaxe, esta vez hai que probar a bici. Veña, vale. Que bueno, xa che contarán, xa verás cando vayas falando con esta xentiña, o que nos van dicindo, e xa verás como temos o momento. Vale. Pois bueno, xa nos adiantaba Conchi, entonces hoxe temos con nos aquí a Antonio e a Paula. Hola, que tal? Hola, boas noites. Como estades? Ben. Moi sorprendidos pola reportaxe. Gustou vos? Moi ben. Moi áxil, moi... E quedou con xente encantadora, sabes? Porque eu a veces digo, Dios mío, voulle co micro, estoulles incordiando cando están entrenando, e sen embargo teño, pois, moi bo recibimento. Eles sempre encantados, ao final sempre te animan a que probes Non con vou eles. querer facer todo, por suposto, bici, patines, o que faga falta. E como vedes a Conchi? Pensades entonces que Conchi debería lanzarse a probar? Perfectamente. Claro. Bueno, ala, Containo. Xa sabes, anotao, vale? Está anotado en axenda, que aparte xa verás, teño aí unha cita que cando che falen e che conten, xa teño unha para anotarnos os 3. Verdad, Antonio? Xa falaremos aí. Cal é esa cita? Hai trato, Adiantádenos algo, cal é esa cita? Digo, che, podo eu dicilo, mira, os sábados, digo ben, Antonio, Sí, sábados, en plan family, papá, mamá, abuelo, abuela, quen queira, van a facer unha ruta por a beira do río. Que guai. O sea, que imagínate, aí podemos ir, Cris, eu xa non digo bombear no Puntrack, pero aí podemos. Unha saída familiar. Tu podes levar a tua bicicleta que dices que tes de paseo. A miña de paseo, sí. Claro, non hai por que ter tampouco un vehículo aí super top. E podremos. Pues Por suposto. Apuntámola. As dúas. Vale, pois apuntado entonces. Entonces, hoxe, vámonos centrar no Puntrack. Comentábasnos aí na reportaxe que todo isto comezou hai un ano, máis ou menos. Pero xa sodes moitos os que estabades aí adestrando. Sí, bueno, ahora os rapaces e rapazas do clube, bueno, pois é unha modalidade do BTT, que BMX, que bueno, que está moi ben porque además é unha competición que é individual, por tempo, salen de un en un, e entonces, bueno, pois é máis, a veces o que non... O problema que tiñamos eran as carreiras de cando había moita xente, entonces era máis estresante, non? É como descenso tamén, son categorías individuales do ciclismo. Entonces, bueno, pues gusta, é moi áxil, a infraestructura máis pequena, o circuito xa está feito, está concentrado, está na cidade, é un deporte urbán. Entonces, bueno, pues nese aspecto máis sinxelo e por iso ten o éxito, non?
Entón xa se sumaron máis localidades de Galicia pois para facer a Copa. Xa hai 6, e todo, bueno, pois aí nós temos 2, Monterrey e Ourense, ao final de agosto e setembro, e a ver que... Bueno, os rapaces están moi contentos, non? E de momento moi ben. Temos aquí a Paula, que de feito vai primeira na clasificación en Puntrack. Contanos tú como é esa experiencia, que notas de diferente, porque ti tamén fas descenso. Sí. Cales son as diferencias, que che gusta máis? Bueno, a ver, é que eu levo máis tempo en Puntrack, entón ten preferencia, porque, bueno, en baixada hai como que máis saltos e todo, e no Puntrack é máis bombear. Bueno. Gustache eso que comentaba desde que se fai en solitario, no momento de como te sintes? Sí, bueno, porque en solitario tes probabilidades de caer, pero son moitas menos porque vas tú solo e non vas con esta presión de que ven alguén detrás, nin de que tes que adiantar. E como é eso? Xa se dicía varias veces ao longo da reportaxe que, claro, hai que caerse moito ás veces para aprender e para ir collendo máis velocidade. Caíches moitas veces? Bueno, unhas cuantas. Ten que poñer Martín a partir de agora os vídeos onde hai caídas. Bueno, nós asistimos a unha antes da reportaxe que estaba aí botándolle unha man que, bueno, cando levan golpe, ojito, estades preocupados tamén. Bueno, é normal que estemos preocupados, bueno, pero son como no Puntrack e como no asfalto, son máis ben quemaduras, non? É un golpe, bueno, pois que eso, que é superficial, non? É unha quemadura da pel, non? Normalmente suelen ser así, non son en descenso sí que pode ser un poquito máis velocidade, pero bueno, aí no Puntrack que suelen ser, bueno, feridas de un poquinho así, bueno, que se curan nada, con unha lamendo un poquinho como os cans, como os gatiños. Como os gatiños. E como se leva o feito de que sexa algo en tan pouco tempo? Supoño que xenera moitísima tensión nese momento, non sei, nos brazos ou non sei como se sinte. Bueno, eso é cuestión de práctica, claro. Se levas pouco tempo, por exemplo, unha semana andando e estás como unha hora, normal vas te cansar máis. Pero se levas como 2 anos e unha hora vais te facer pouco. Eu tamén preguntaba, porque non me aclaría así moito, faz algo aparte da bici para poder ter forciña no Puntrack, ese bombeo, esas pernas que aguanten, ou de momento estás para divertirte, punto? Que vas, estou aí para divertirme. Non sei como mola. De feito, Paula leva no clube, é a primeira vez, o primeiro ano de que compite, entonces, bueno, adaptouse moi ben aos compañeiros, disfruta, pasa moi ben. Bueno, asimila moi ben a técnica, é unha maravilla en ese aspecto, bueno, pues, pero que importa, non? Que está contenta, está feliz e disfruta. E como suelen chegar onda vos? Aquí víamos que hai moitos nenos, incluso algúns moi pequeniños. Como suele chegar a xente onda vos? Chamalle a atención isto? Veo Puntrack ou xa ven de outro tipo de modalidade? Sí, bueno, é que isto todo nace a través da biciescola, que máis se vai, que é unha biciescola que xa levamos 8 temporadas. Entón, a partir de aí, bueno, como facemos ciclismo, nos quitamos rodines nos colexios. O sea, empezamos dende a base, non? Bueno, Rosa, que non sei se quitou a mitad dos rodines de Ourense, non? Empezamos cos pequeniños, dende 3 anos. Entón, bueno, é unha tradición. Dedicámonos a eso, sobre todo, bueno, para ciclismo urbano, educación vial, salidas familiares. Sí, aí estades. Bueno, logo, a partir de aí, bueno, pues montamos o clube, pero bueno, é como unha forma de unha expansión, pero bueno, dentro sempre da biciescola, non? Incluso tratamos o clube como se fose unha biciescola, o que é a familiar, compañerismo, non? Bueno, hai que competir, evidentemente. Sí, o que falábamos da xogueta, que independentemente que se este divertindo, pois o día de mañán, pois abriralle portas, disfrutará a nivel deportivo. Exactamente, o que sí tamén, bueno, que hai moi poucas féminas, sempre están dicindo que, bueno, faltan féminas neste deporte, e é verdad, é un deporte que normalmente o 90% son homes, os rapaces, non? Así que é verdad que é máis difícil para rapazas e as nenas pois entrar nesta modalidade, non? Pero mira, xa temos 5 ou 6, pouco a pouco. Compiten en distintas categorías os homes e as mulleres ou van xuntos? Sí, en ciclismo sempre. Ah, vale. Sempre hai categoría, empezamos o que tengo punta que compiten todas as categorías de ciclismo, dende os promesas, de 3 anos, 4, hasta os máster.
é unha maravilla na mesma proba. Eso sí, sempre hai, vamos, masculino e femenino, evidentemente, sempre hai esa, por xénero, ¿no? En ciclismo sempre hai esa diferenciación. Sí. Como vedes, pois iso, dicíanos que se están unindo cada vez máis mulleres, solo no puntrack ou tamén noutro tipo de probas como no descenso? Sí, en descenso tamén. De feito, as rapazas que están no clube fan as dúas modalidades. Todas, é dicir, gustan de... Porque teñen que probar e, bueno, Paula é máis de puntrack, pero bueno, está tamén líder na clasificación do mini de ascenso e entonces, bueno, pois estou moi contenta, estamos aprendendo a disfrutar, bueno, pois as técnicas, bueno, as normativas, pouco a pouco estamos coas compañeiras moi ben. Claro, a normativa tamén ten que ser moi actual todo diso, non? Desas competicións. Sí, claro. Para poñerse o día, ainda pode haber cambios, o mellor... Sí, bueno, temos reuniones ca federación, bueno, pues para estar actualizados na normativa. Tamén, bueno, curioso porque na escola pues somos directores deportivos. Eu son nacional, é dicir, estou aquí con os pequenos, pero bueno, creo que considero que é aí onde hai que enfocarse na base, no deporte base, que podo entrenar elite, sí, pero non, mellores os pequenos, por cara a nosa sabiduría e a nosos coñecementos e técnica, por neles, non? Que disfruten, que o pasen ben, e os resultados, bueno, pues mira, sempre xa chegarán. Bueno, eso non. Paula ten unha, mira, só tens que mirarla. Vas en bici ao cole. No. Ai, ainda non hai moito espacio, verdad, Antonio, nesas temas, ou que? Aí estás tú cunha loita, pero... Estamos aí. Porque podíamos ir en bici ao cole. Pero a veces tens que levar unha L detrás para que te respeten moito os coches e esas cousas. Eu levei unha carreira que non pensas que eu non sei pedalear, máis ou menos doulle. E por protexerme puxo unha L colgada por detrás. Daquelas dicían, ai nena, pasamos por aí, vai de prácticas, cuidadiño. Pero vamos ter que ir tú e eu entonces cunha L, vale? Cando fagamos aí no puntrack, vale? Para facer a proba. Bueno, aí xa non sei se me atreverei, no puntrack cóstame. Probamos. E aparte o aguante, canto podedes dar? Se queredes estar a tope, canto tempo podedes estar? 5 minutos é moito? No. É moito, verdad? 5 minutos... Iso xa é unha barbaridade, ya 5 stop. minutos de reloj pode ser moito tempo, tempo, non? bombeando aí. Canto podedes estar? Aí a tope, 1 minuto, 2, canto lle das no circuito de tempo? Bueno, eu dou 2 voltas e xa... Pois xa chega. Xa chega ben. Xa chega. Tamén depende moito do circuito, porque hai algúns que son máis pequenos e rápidos, outros que son máis lentos, máis grandes. Cales tendes probado de circuitos por aí de puntrack? A cales tendes ido xa? Ou ainda non moito, ainda non empezaste destempada? Ou si? Estamos ahora, empezamos en Moaña, ahora a próxima é Mila García, logo temos o Campeonato Galego Mugardos, temos tamén en Xove, en Lugo, e logo tamén temos en Mondariz, Copa España, e os dos nosos, Monterrey, no Complexo Deportivo de Montar en Pereiro e aquí no Punta de Ourense. Bueno, hai que estar Copa aí. Galicia, además pechamos aí onde se verán os campións galegos, que é a última proba da Copa. A ver, Paula, si conservas a camiseta tan bonita. Sí, seguro que sí. Sí. Estaremos pendientes entonces a ver que tal van esas probas, pero seguramente vaya moi ben. Nada, moitísimas gracias por acompañarnos hoxe aquí. Vale. Gracias. A cita queda pendiente na axenda, vale? O de paseo. As dúas, saída familiar. Podemos lle poñer a 12 kilómetros llanos. Eso non sabía, Cris, dos 12 kilómetros. Gracias. Pois antes de despedir, eu quería falar con Adri, que, bueno, non lle preguntei que tal nos viu nesa reportaxe que puxemos no medio do programa, na que estamos nos intentando patinar un pouquiño. Tacata, tacata. A ver, joder. Eu vinos na realidade mellor do que sale en vídeo. Verdad? Debe ser algo da edición de Iván. Porque na miña cabeza estaba quedando super guai, todo rápido. Que íbamos foguísimos, verdad? Parecíamos dos ancianiños así co taca-taca. Pero... Eu penso que lle baixou a velocidade e todo, verdad? Co estilo que lle demos nós, é que de verdade non mo creo. É todo culpa miña, efectivamente. Gracias. Siempre. Pero polo menos cumplimos coas promesas. E está chulo. É que dou unha repor guai. E sempre pasámolo moi ben. E sempre salimos con outra promesa. Ahora queda aí la bici. Que non sei xa, Adri, se apunta. Eu que non sei como... A todo, Concha, a todo. Sí. Xa que estamos. E tes bicicleta? Teño.
Aquí ten de paseo. Eu teño unha de 29. É que, a ver, eu teño unha bici que non sei se valerá po que tendes pensado. Eu teño unha bici moi divi, así, con a cestiña, sabes? Bueno, pero eso queda chulísimo. Aí, gling, gling, paseo que Totalmente. Sí, sí. A banda sonora, cando monte o vídeo, xa ten. Na, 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 na. Bueno, chicos, Hai que marchamos. Moitísimas gracias por estar aí un día máis. E nada, vémonos no próximo Maniotas. Graciñas.